Valentín González, alcalde de As Pontes. Bueno, hoy estuvimos atentos a la mesa redonda del proyecto de As Pontes. La atracción de proyectos estratégicos para su concello es uno de los objetivos como alcalde. Pero, ¿cuáles son los avances hasta el momento y cómo ve el futuro deste proxecto? Bueno, pois os avances no proxecto en principio son de todo tipo, non? Administrativos, nun proxecto moi complexo, tendo en conta o impacto ambiental que, lóxicamente, unha estación industrial deste tamaño ten que ter. Estamos contentos de que van a bon ritmo e en positivo, non? E despois, lóxicamente, avances en canto a aterrizaxe do proxecto no eido social das Pontes, con reunións cos veciños, co tecido productivo da localidade, coas representantes públicos da localidade, que ao final este proxecto é un proxecto de todos e de todas, e por eso, bueno, francamente contentos esperando que se faga a realidade, non? Bueno, pois moitísimas gracias, Valentín, por estar na segunda edición do Encontro de Sober e o gallá, pois este proxecto das Pontes sea pioneiro e inicie pois moitos máis polo mundo adiante. Moitas gracias. Moitas gracias a vos.